Cunha extensión 20 veces menos que a provincia de Ourense, a illa da Gomera é a sexta illa das Canarias tanto en poboación como en superficie. Pero, aínda que o seu tamaño sexa pequeno, non o son así tanto as súas montañas como a súa historia. Nesta illa podémonos atopar o Parque Nacional do Garajonai, declarado Patrimonio da Humanidade pola UNESCO, co seu volcán do mesmo nome no interior, rodeado por unha vexetación moi característica desta zona, chamada laurisilva, que consiste en loureiro e en silvas. Así como o silvo, un idioma herdado dos aboríxenes gomeros e que consiste en silbidos que empregaban para comunicarse dunhas montañas a outras. Quédate con nós pola Gomera en dúas rodas. Bueno, percal é tirados aquí nunha acera, comendo na porta do supermercado. Es nuestra primera experiencia. Con as bicicletas ali chimpadas á zona. Ay, eu tiña o vasito. Ai, vou ir polo vasito. Te digo máis. Na tua cara dime... Non, non me peches. Pois está bo, Sí, sí. É que ten un toque forte a piña. Recórdame a mí gustame moito. Pois, aquí deixamos a recomendación. como se dice? Bueno, acampada non, vivac na Gomera. Estamos aquí ceando. Que ceamos, Vane, por favor, coméntao, porque estuveche dando por saco toda a tarde con el. Gofio. A que é o gofio? O gofio é un produto canario moi típico a la piña. Eu xe levei un disgusto porque este mercámolo en Tenerife, pero é que resulta que na Gomera hai gofio local. Entonces o meu sueño é que acabemos este, que lles gustou. Cristian estaba roñando, este non vai saber a nada, este vai ser unhas papas. Pero que opinas, Cristian? Hostia, que opino, cae un coche aí. Xa, estou unha porta. É tal. Unha candidaza blanca. Bueno, nada, que aquí ve un coche aparcado. É mellor que teñamos luz, que saca pistola. Sí, home, pois pongo luz, senón tamén se pode asustar. Total, se xa non se leva escoitando un cacho. Marcha. Se vai chamar algo. Bueno, mira, ahora que baño se alumbra ben, bueno, puxamos ahora aquí un plastiquiño para botar despois por riba, por se... Puxamos o toldo das furgos e ímolo botar por riba, porque... Pois hai rocío. O típico da laurisilva, na zona que estamos da Gomera, é que haxa chuvia vertical. Realmente non hai moita vegetación verde. Eu penso que a vegetación verde vai estar máis ao norte, pero si que andaba por aquí unha nube, entonces máis vale previr que amollarse. Por non poñemos tenda, saco no chan. Porque se viva que hai. Qué bonitas illes. Bueno, pois isto é a Gomera. Segundo día. Agora aí vais a ver o mar, vais a ver San Sebastián da Gomera, que é onde nos quedamos onde chega o barco. Ai nada, isto é el día a día en la Gomera. Tenche que gustar, senón non hai Gomera. Que, Cristian, que che parece a primeira subida do segundo día? Pareceme que acabo de empezar, xa estamos aquí os tequeiros hiperventilando. Imagínate co que queda para diante.
Home, a min dá a sensación de estar nun, iba a dicir, noutro continente, pero é que estamos noutro continente. Aquí nas zonas húmedas teñen a vegetación de nos alá nas zonas secas. De onte a hoxe cambiou moitísimo a vegetación. Parece que estamos en unha illa totalmente diferente, pero sí que sigue sendo super montañosa. E o que me está chamando a atención é que se ve o Teide moito mellor dende a Gomera que dende o propio Tenerife, porque cando estás en Tenerife as montañas que hai alrededor del tapancho, pero dende aquí a ver tanta distancia nada o tapa. Entón estás vendo, estamos facendo esta ruta e vendo todo o momento o Teide de fronte. Comida patrocinada por tu abuela. Gracias. Gracias. Podes parar de grabar cando queiras. Aí vai a nosa carretera. Mira a carretera, que guapa. Por un camiño que é así, non é dicir baixar tranquilamente, non. Baixar mirando non te matar por unha pedra. Non sei onde quedou. Mira, aí adiante estou pinchado, xa verás. Pero ainda as tiñas todas rascadas do outro día, non? No, pero agora van ser mazadas. Ai, que tatuaje guapo. Ai, me cago en Dios. Aí que está, vai hecho unha reviravolta que non lle pode. Algúnha declaración? Dicir nada. Morí. Que lle dis a toda esa xente que está dudando se meterse ao mundo do ciclismo ou non? O cicloturismo, traído vos por de equipaxe de unha rodancha que non vos la metan ca híbrida porque é error, error. Bueno, mira a miña que ben vai aquí pirita. Pirita fantástica. E la de Nere é un va máis pirita. Bueno, Fast and Furious. Eu a miña leva aí un cúmulo de... Por favor. Que pasa, Nere? Que se me ven a casa encima. Buah, que Nere leva todo tan destartalado que leva nos caendo todo media hora. E isto que estás chegando é cada... Infinitas bridas, Sí, por sí, favor. e vamos lle poñendo remendos, en vez de pararnos a poñelo ben, entonces cada 50 metros caernos algo alguén. Non, mira, la outra tamén se lle vai a mochila aí casi a punto. Mira que Todo vai. aqueleando. É que tamén... Si, dalle, Nere, a ver canto aguanta. Está aquí. Ai, con a que te pareu, pero non arreglaste ti antes. A ver, Ponlle a pata. sí. Así, con 200 kilos que levamos. Pero eso aí o pan non che estorba, que eso aí non roza. Non estorba, vai que pachao. E vale 3 euros. Arte nas landras despois. Landras, non Nin landros, nin plátanos, que están todos verdes. Joder. Se non A ver, o pan, metémolo en algún de nós. Aí vai. Bleh. Este no pantalón, ó. O pantalón. E aí vaiche cómodo. O pantalón, alpabarda. Mételo aquí como se fora un pan. Levar as bragas. Sí. Miña, total daqui adiante. Mira que ben che queda. Só Mira, outra cousa. campas de maravilla. A ver, arranca, gato che dura o chilote. Vou que chegar alá un pantalón. Que va? Oh, mira, ahora barfa ten. Cena gomerana, no? Que consiste en queixo de cabra da Gomera, mermelada de mango de algo. De mango é que máis? Me mango era coco. É maracuyá, creo. É coco. É jengibre, pode ser. Anís? No, papaya e coco. Estamos chevos. De papaya é coco. Feito Esta tamén aquí. señora- Todo de aquí. Todo
aquí. Aquí, en este lugar, Bueno, ya está na que non calle, se ve, pois, ao lado do ainda mar. está esperando para ser comida, nun momento especial. Esta é a gitanada, é que non se ve a gitanada. As bicis aquí, dormindo aquí en pendiente. Mañán enseñaremos vos a gitanada onde dormimos hoxe, pero o sitio, Hai unha noite de estrelas espectacular. de verdade, eu aquí, Estamos facendo servir en bañadura sin camiseta, o pé dunha, de noite. nunha piscina artificial. Vou ensinar o hotel no que dormimos hoxe con estas vistas. Sí, esta piscina natural, esta piscina non tan natural e este dormitorio así de particular. E aquí estamos ca rutina de todas as mañás. Monta, desmonta e remonta. Problema desto, ter moi bonito ser así tan independiente, pero cando tens que coller algo que che está no fondo da mochila, ca mochila atada, a compra por arriba, o saco por arriba, e tens que desmontar todo, pois, moi importante, ten que ser para coller. Eu xa teño todo montado. Eu estou aquí de maravilla. Mira que vistas. Monta de remonta. Monta que te monta. Para os que se imaginan as Canarias así solo, playitas bonitas e destino paradisíaco, que lle diríades ahora mesmo? Pois que este é a vida real cando ves de mochileira bicicleira. Sí. Que estás facendo, Nere? Estou facendo que podo con este xabón de pijos. Aí temos o tendedeiro. Aí temos o pulgarejo, estamos lavando a roupa. Mira que bonito lle queda. Hasta lle dá un toque de color e de alegría aquí ao pueblo. Claro, é que esas montañas están Mira, con naranxa. estamos tendendo e lavando, pero sempre con estas vistas. Bueno, sempre. Así que nin tan mal. Cadrou moi ben. 4 horas despois do almorzo, estamos comendo a 1 kilómetro de onde almorzamos. Bueno, comendo no. Estamos, imos dormir así, hasta ahora vos enseñamos o campamento porque isto é moito. Bueno, parte do campamento está. É un área recreativa, Alá. campamento base. Que pasa? Que aquí non che como Galicia, que tes carballos con sombra para todos os sitios. Cando topas unha sombra, hai na que aproveitar. Estamos aproveitando, pero bien. Bueno, pois aquí está o patrón de Común da Voltas. Aí detrás ten o tenderete, esta área recreativa que estamos ocupando. É que tan pándigos ter sitios que nos montamos para dormir, barra comer, barra... Lavarnos Lavar. o pelo, lavar a roupa, colgala no tenderete que temos ali improvisado, pura fantasía. Con estas vistas. Han dicir os veciños, este xa non os quitamos de aquí máis. O que levamos é que nos levantamos ás 8 da mañá para salir cedo e son as 6:10 e estamos a 2 kilómetros, pero mirade todo o que subimos, Cuidadiño. E mirade todo o que baixamos onte, que baixamos desas montañas que están con nubes. Veña para arriba, que só ten un 20% de nivel. O mellor que... No, isto nunca bici vacía dábamos subido, Dios mío, que vida. Esto es sudoración profusa. Pero isto é como escalar. Hay paredes verticales con menos inclinación. Eu non dou, También es. Todo, Mira outra como ría líder da cima. Aí vai. Aí vai. Mato, que me muero. Outra como se nota que é nova, que xa está na cima. Empuxalle co peito tamén. Dios, esto non se entende. Isto non se vive. A ver, dá unhas declaracións ora en quente, Vane, por favor. Por recordo, mira para atrás. Así, non descanses. Teño xemelgos
chorreas, Sudan as maus, as gafas empapadas, é que son unha fonte. Eu non sei se me está vendo, pero eu nunca tal sudei. Buah. Estamos facendo aquí un drama. Mira que me lo contó, se me pegaban a carreira por eles. Carallo. Pero mira que jauría de casta, eso aí. A 600 metros de altura xa cambia totalmente a vegetación, a temperatura vai máis frío, hai como nubes, como néboa, máis humedade no ambiente e claro, todo moito máis verde. E por fin vemos árbores. Este tipo de vegetación a que nos estamos achegando chamalle laurisilva, por que predomina a silva e supoño co loureiro. Precioso ver esta néboa, pero... Wow. Ai, ui, perdón. Platos típicos canarios, bueno, engaños. Isto é como se chama, Vana, magrote, que consiste como nunha fariña milla, que aquí non lo puxeron como ti pelado, e tú aí dipeas e cómelo. Bueno. Mojo rojo, mojo verde e alioli. E un pan que xa foi saca de queso. Sí. E as cervezas que tamén son de aquí, que xa os ensinamos antes. Que é berenjena con mel de palma. Con mel de palma. Que é unha mel que extraen unha palmeira, non? Sí, realmente é como... Chamalle mel, pero é como... a savia da palmeira. A savia da palmeira. Está aí, que vou probar. A ver, probate un directo, Nere. Está moi rica. Dá a tua opinión. Espectacular. Sí. Ou estás dicindo porque te estou grabando? No. É que lle paso unha cara. Bueno, é que Nere aí está así un poquito veloz. Muy bien, muy bien. No, sí, está bien de verdad. 11:15 da noite e non sin sitio onde dormir. E agora vimos no mapa que hai un cementerio e alá vamos. E como non, vistes que subida hai ao cementerio? Sitio para pernotar, si, atopado. Donde? Aquí temos o cementerio. E aquí na porta do cementerio topamos esta baldusa tan llaniña debaixo deste árbol que é o sitio perfecto. É como está un pouco apartado do pueblo. Bueno, un pouco apartado, o pueblo está aí. Ola vai. Pois pareceunos un sitio ideal, verdad, Nere? Ideal. Ideal. Nada, aparece un tipo por aquí que acaba de entrar no cementerio, tirou o cigarro e volveu salir. Moito xeito non ten. Se amanecemos mañá xa contaremos que